Izquierda Unida son de Ponteareas, presenta o seu programa para as eleccións do 24 de maio nun minuto. Defendemos uns servicios sociais que protexan a veciñanza, especialmente aquel en risco de exclusión social, que promova un aumento sustancial da calidade de vida por riba de calquer outro obxectivo e que, críticamente, desvele as raíces e as situacións de desigualdade que xere este sistema social. Por iso, aumentaremos os recursos nos servicios sociais. Loitaremos en todas as instancias para o traspaso de competencias ao Concello e a descentralización e cesión de recursos económicos por parte da Xunta, xa que é o Concello a institución que pola cercanía mellor pode atender os servicios sociais. Promoveremos un comedor social municipal de xestión pública para aquelas persoas privadas de recursos para completar 3 comidas diarias. Iniciaremos unha planificación e desenvolvemento da rede pública de servicios sociais, impedindo os intentos de privatizar estes servicios e comezando o camiño para a remunicipalización das privatizacións xa executadas. É fundamental que a asistencia social deixe de ser un negocio e se converta no ben de todas e todos nós para asegurar un funcionamento mellor, máis eficiente e máis xusto. Reivindicar o orzamento suficiente para o desenvolvemento da Lei de Dependencia. Promoveremos unha mesa social na que todos os colectivos do pobo que desexen poidan buscar solucións a cuestións sociais. Aquí tan só é un minuto, pero no enlace que acompaña o vídeo podes consultar o programa completo. Un programa de esquerdas para a maioría social.